A 31ª Festa da Anguía e Mostra da Caña do País de Valga celebrarase adaptándose á nova situación sanitaria. Para evitar aglomeracións non haberá actuacións nin verbena, pero o Concello organizará diferentes xornadas para potenciar os seus produtos estrela. Decidimos crear unhas xornadas gastronómicas que van a ter lugar durante todo o mes de agosto, comezando xa neste mes de xullo con concursos fotográficos dende o próximo luns, pero sí que nestas xornadas, nestas actividades que vamos a realizar, tanto a Anguía como a Caña van a estar presentes en todas elas, en diferentes formatos e, sobre todo, para diferentes públicos. A feira gastronómica comezará en xullo cos concursos fotográficos. En agosto terán lugar os talleres pros máis pequenos, outro concurso para a xente máis moza e unha ampla variedade de show cookings. Porque a caña non só é bebela, non só é para finalizar unha comida, senón tamén sirve para cociñar. Entón, queremos poñela un pouco en relevancia, que cociñemos con caña, tanto a caña de a blanca, a tostada ou a de ervas. Despois temos outro show cooking, onde o prato principal, o ingrediente principal vai ser a anguía. Vamos dar unha volta, pero sempre van a ser receitas para que despois nas casas, calquera dos asistentes, ou a medida que se vayan colgando nas redes sociais a poden facer sin problema ningún. O cartel de show cookings complétase cun de maridaxe e outro máis que caña, coa que dar a coñecer as opcións coas que combinar a caña. Con estas xornadas búscase que os participantes coñezan como se elaboran e todas as posibilidades de degustar tanto a caña como a anguía. Aquí estamos acostumbrados a tomar así de 4 formas distintas, fritida, guisada, empanada, pero a anguía como tal é un produto moi versátil que en outras zonas, tanto a nivel nacional como a nivel mundial, é moi empregada. Na zona de Levante é moi empregada a anguía, sobre todo no formato de ahumada, pero todos os grandes chefs, estrellas Michelin, teñen algún prato dos seus menús de degustación, algún prato con anguía. Todas as xornadas requiren descripción previa e terán unha capacidade máxima de 25 persoas. A información pode atoparse nas redes sociais do Concello e nos códigos QR dos trípticos e dos cartéis da festa.